Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Hoxe a quenda diste espazo das madrugadas correspóndelle a un poeta que xa leva un tempo integrado no noso grupo cultural Nós, a xente do redor, enriquecéndonos a todos coa súa palabra e o dominio da lingua, da que nos demostrará a súa maestría con cada un dos seus traballos literarios. Juan Liñares, no número 20 da nosa revista, regálanos un preciosísimo poema que adica á nosa compañeira poeta Charo Golmar, titulado Fada Branca, que eu tentarei poñer voz aínda que a todos nos gustaría escoitala coa potente expresividade de Juan. Fada Branca. Chega sempre silandeira, con andar calmo devagar, co seu sorriso acendido, chega sen sentirse chegar, mais unha vez que se atopa xa ninguén a pode negar. Ela é a fada branca que chega para alumiñar aos que sen tela gardado atopan no seu camiñar. Do cerne mesmo do Deza, onde o río corre a brincar, emerxe a súa figura, limpa como un clarexar, que ilumina a quen se achega para as sombras escorrentar. <clears throat> A súa voz amorosa, que ton baixiño sen berrar, emociona as fibras da alma, sendo capaz de enfeitizar os corazóns máis bravos que están cansos de batallar. Ela é a fada branca, filla dun mestre singular, comprometido co pobo e ao que non puderon calar, denunciando as inxustizas dos que estaban a gobernar. Ela é a fada branca que non dubidou en abrazar moitos valores do seu pai para podelos ensinar a aqueles pereiriños que lle encargaron educar. Madriña de quen declama, unha amiga espectacular, con lealdade por bandeira e disposta a unha man botar a aquel que llo solicite sen por un indre dubidar. Ela é a fada branca que chegou pa acompañar a todos os que queremos e a desexamos atopar, como a un sopro de aire fresco que precisamos respirar. Aí vén a fada branca, abre a porta e deixa entrar. Gracias, Xoán Liñares. Apertas.